nas profundidades de Galicia, eríxese maxestoso castelo de Soutomaior. Unha fortaleza con séculos de historia, batallas e intrigas. Pero entre as súas pedras, agóchase unha lenda dunha fantasma coñecida como o Alemanote. Contan as vellas historias que, hai moitos anos, un home alto e serio, de fala extraña, chegou dende a afastada Heidelberg, en Alemaña. Fora contratado polos señores do castelo para ser o titor do seu sobriño. Pero aquel home non só traía consigo coñecementos. Nos escuros sotos do castelo, construíu un laboratorio segredo. Alí, entre fumes e fórmulas, traballaba arreo na creación dunha arma terrible, unha que podería cambiar o rumbo da gran guerra que arrasaba Europa. O destino, porén, tiña outros plans. Un día, durante un paseo a cabalo, o home caeu e morreu, levando o seu segredo á tumba. Pero a súa alma non atopou descanso. O seu espírito, o do Alemanote, comezou a vagar polos corredores húmidos. Escoitábanse latexos afogados, pasos que non eran de vivos e murmurios que xurdían da escuridade. Buscaba a alguén que puidese rematar a súa derradeira vontade, destruir a súa creación maldita. Pasaron os anos, e a lenda medraba. Foi entón cando un xornalista, convidado pola marquesa María, a dona do castelo, tivo un encontro que xamais esquecería. Nun dos grandes salóns, o espectro do Alemanote apareceuselle. Coa súa voz de ultratumba e a súa mirada perdida, a fantasma suplicoulle que atopase e queimase a fórmula. O xornalista, tremendo, buscou no laboratorio oculto e atopou os papéis. Sen dubidalo, lanzounos á cheminea. As chamas devoraron a fórmula, e con ela, a atadura que mantiña o Alemanote neste mundo. O seu espírito, por fin, foi liberado. Hoxe, o castelo de Soutomaior descansa en paz. Pero quen pasea polos seus xardíns ou se detén xunto ás vellas pedras, aínda pode sentir un frío que non ven do vento. Porque a lenda do Alemanote segue viva, un murmurio eterno na historia de Galicia.